Boas, hoxe veño a falarvos deste busto. Bueno, máis ben non deste busto, senón do que representa, pero situémonos primeiro. Xinzo de Limia, provincia de Ourense, ano 1809. No contexto da Guerra da Independencia Española no que España loitou contra Francia dadas as pretensións de Napoleón de poñer ao seu irmán no trono castelán, sucedéronse diversas batallas en territorio galego. A máis coñecida é probablemente a Reconquista de Vigo, da cal a día de hoxe se fai unha festa conmemorativa que é bastante multitudinaria. A que representa este busto é menos coñecida, pero tamén interesante e quizáis aínda máis heroica. Trátase da Batalla de Xinzo de Limia. En febreiro de 1809, é dicir, hai exactamente 216 anos, os franceses tomaron a vila ourensá xunto con outros municipios da zona na súa porfía por avanzar cara a Portugal. Sen embargo, isto non lles foi tarefa fácil, xa que os veciños, acompañados, iso sí, dunha brigada de voluntarios cataláns que se replegaran dende Taboadela, foron quen de opoñer resistencia, moitos deles sen armas, usando as ferramentas que tiñan a man como furquitas, martelos, sachos, paus ou mesmo as súas propias mans. Os franceses tiveron que pedir reforzos, os cales chegaron dende Allariz, xuntándose así, en Xinzo, case 5.000 soldados galos. Os cales, aínda así, tiveron moitísimos problemas para derrotar aos veciños e acabaron con moitísimas baixas. Tras varias horas de combate, como era de esperar, os veciños acabaron sucumbindo ante os franceses, quenes tomaron a vila. É por iso que no 2009, 200 anos despois, o Concello e outras organizacións decidiron levantar este busto para honrar a memoria dos veciños que tanto loitaron por defender a Limia. Honor a todos eles.